delegado da Xunta que temos aquí, Gabriel, así como a xefa territorial de Política Social, porque estamos hoxe aquí inaugurando as obras dunhas novas dependencias da Unidade de Atención Temprana, financiada polas, bueno, polas distintas subvencións que nos aporta a Xunta de Galicia. E a verdade é que, por desgracia, é un servicio que está moi demandado, tanto na Mancomunidade de Carballiño-Ribeiro, como na Mancomunidade, bueno, de Carballiño de Ribeiro. En estas últimas convocatorias uníronse nos os concellos de Maside e de Carballiño, porque é unha problemática que nos nenos de 0 a 6 anos pois vai aumentando o número a día de hoxe. E, bueno, despois nos dirán as traballadoras deste servicio, pero creo que xa supera os 100, máis a xente que está todavía en lista de espera. Para podermos ofrecerlle un servicio mellor, e aproveitando as subvencións, e reitero o agradecemento á Xunta de Galicia, ampliamos as dependencias para que podían ser tratados pues, tanto a través do servicio logopeda, de psicomotricidade, como do psicólogo. Asimesmo, tamén, a través deste servicio, creamos un novo posto de traballo. En vez de 3 traballadores, pasamos a 4, con todo o que iso pues, é beneficioso para a nosa comarca. E nada, pues, reitero o meu agradecemento. Esperamos que este servicio siga funcionando. É un dos dous, que unha das dúas unidades que hai na provincia de Ourense, que esperamos que sexa moito máis. E o meu agradecemento tamén aos alcaldes aquí presentes de Maside e de Beariz, e que, bueno, moitas gracias. Pues aquí tamén ocupamos. Bueno, pues, bo día, moitísimas gracias pola presencia, tanto os alcaldes que nos acompañan, o presidente da Mancomunidade, sobre todo o equipo de personal de toda a Unidade de Atención Temperada aquí na Mancomunidade de Carballiño. Como ben decía o presidente, pois, unha das dúas beneficiarias da provincia de Ourense, tamén a Mancomunidade de Verín, un investimento aquí importante de 306.000 euros que permite pois, as pequenas adecuacións, pequenas obras de mellora das instalacións, tamén pois, o gasto de personal dos 4 técnicos que desenvolven a súa actividade aquí nesta Mancomunidade ou incluso tamén nos propios concellos. Unha actuación que revirte pois, no, a posibilidade de mellorar ese diagnóstico, hai que decir que veña sempre de unha indicación por parte do pediatra do centro de saúde, e logo pois, se desenvolve ese diagnóstico e esa actuación con rapaces de 0 a 6 anos un ámbito importante, que por desgracia pois, hai moitos casos, sería desexable que non os houbera, pero que o que si é necesario é que, habendo eses casos, pois, que se dé a mellor atención posible. E aquí podemos comprobar o extraordinario traballo que están a desenvolver, tanto na primeira etapa, como se estaba a facer, como ahora en esta segunda etapa, con esta orden de axudas que se desenvolvía, unha orden plurianual, en xaneiro deste propio ano. É unha destas unidades de atención temperada que hai que facer memoria. Alá polo ano 2009 había solo 2 en todo Galicia para 15 concellos galegos. Na actualidade, pois xa son 40 unidades de atención temperada, como digo, estas 2 que temos na provincia de Ourense, e beneficiándose rapaces, familias, un total de 200 concellos. Por lo tanto, pois non podo máis que, aparte de agradecer a presencia, agradecer o compromiso dunha mancomunidade que normalmente pois, adicamos a outras cuestións, outras competencias, que sea maquinaria, que sea limpieza, tamén a atención de personas maiores, pero que tamén pues, agradecer esa colaboración, ese compromiso para poder atender, como digo, a esta necesidade que é importante de atender en ese labor de diagnóstico e de unha atención profesional axeitada como se está a levar a cabo. Por lo tanto, pues, agradecer e animar a seguir participando, en este caso, a Mancomunidade do Carballiño, tamén coa colaboración con a Mancomunidade do Ribeiro e os concellos de Carballiño e Maside, pero animar tamén a outros concellos da provincia de Ourense a que poidan sumarse a esta iniciativa que consideramos un servicio moi importante.